Despois de varios anos, en 2018 e 2016, o meu tumor explotou e creceu ata un tamaño de 9 por 10 centímetros, o que significa que literalmente un terzo do meu cerebro foi devorado. Cando algo do cerebro é comido e eliminado, nunca pode volver crecer. Tiña un tumor non homoxéneo que contiña partes con glioblastoma, que é o tumor máis agresivo que existe. De feito, podes verlo. Mostraremos unha imaxe con axente de contraste procedente da resonancia magnética. Non hai rexistro nos arquivos de ninguén que sobrevivise a ese tumor. As máis a persoas viven entre 1 e 2 anos, dependendo do tamaño do tumor, pero ninguén vive máis que eso. E despois de dicir sinceramente: "Homes meus", escoitei clara e distintamente unha voz forte e poderosa que me dicía: "Non permitirei en absoluto que morrades para sempre xamais, por toda a eternidade". E no programa de hoxe, que agardo con moitas ganas, apenas conseguimos nin sequera comezar. Porque hai tantos temas que el e eu discutimos informalmente. O meu convidado é un home que experimentou un trauma, digamos, moi significativo, unha traxedia na súa vida. É dicir, tiña un tumor cerebral, un tumor cerebral moi invasivo que o levou case ao seu leito de morte. Coñeceu a Deus e, sen máis demora, estás a piques de escoitar a súa historia. Goran Suslic está hoxe con nós. Goran, moitas gracias por dedicar o teu tempo a formar parte deste podcast. Espero que, a través del, glorifiquemos a Deus e que sirva para edificar e inspirar a outros. Ben, podería dicir sen dúbida que crecín dentro da fe cristiá. De feito, nacín niso e vivín a miña vida máis ou menos, ou bastante como crente cristián, pero sen experimentar unha conversión verdadeiramente profunda e sen nacer de novo no sentido espiritual ata o ano 2010. Diagnosticáronme un tumor cerebral moi grave. Nese momento concreto, tiña aproximadamente 4 centímetros de tamaño, unha masa bastante considerable. Ingresáronme no hospital, pero non me operaron nin extirparon o tumor daquela, porque non estaba totalmente de acordo en someterme a unha cirurxía tan importante nese momento específico. E, en consecuencia, volvín a casa coa miña familia. Foi precisamente entón cando nós, como familia, comezamos a rezar fervorosamente a Deus para que me curase milagrosamente. E pouco a pouco comecei a sentirme moito, moito mellor, experimentando unha mellora gradual no meu estado de benestar xerais. E entón, a medida que empecei a sentirme mellor, de algún xeito comecei a perder a miña conexión con Deus. E ademais diso, case comecei a sentir que non fora Deus que me axudara, senón que estaba a grazas ás miñas propias accións. Cambiei a extractos de ervas. Abandonou a carne, o leite e todos os produtos industriais de orixe animal. Estaba a seguir a profundidade da terapia axeitada, a nutrición natural, os extractos de ervas, sen vitaminas nin minerais falsos, que en realidade son prexudiciais e se usan nas tendas de alimentos saudables de hoxe en día. De feito, prexudican o corpo humano. O noso corpo só pode utilizar substancias vexetais, só preparacións que sexan verdadeiramente extractos de varios tipos de plantas. E despois funcionan como deberían. Hai moito do que falar aquí, pero non entraría niso agora. Por exemplo, como te sentías exactamente no ano 2010, ese ano en particular? Experimentou algunha dor de cabeza ou molestias importantes nese momento? Era unha dor de cabeza constante, algún tipo de migraña? Como chegache sequera ao punto de decir: "Ei, quero ir ao médico para que me revise isto"? Pois desmaieime de súpeto. E logo leváronme inmediatamente ao hospital en ambulancia. E alí, tras facerme unha exploración, descubriron que tiña un tumor cerebral importante, duns 4 ou 5 centímetros de tamaño. Entón, de inmediato, quixeron quitar absolutamente todo de vez, pero afortunadamente a miña querida muller protestou con forza e finalmente non o permitiu. Así que abriron o meu cráneo con moito cuidado. E logo, despois de facelo, quixeron chamaron inmediatamente a miña muller para pedirlle con insistencia o seu permiso explícito para quitar absolutamente todo. Ela negouse rotundamente, así que pecháronme con moito cuidado e simplemente deixáronme alí. E segundo a súa valoración médica, eu elixira conscientemente non seguir vivo, o que foi unha realización profunda e difícil. E a moi longo prazo. E logo comecei, porque antes diso comía moita carne e alimentos pouco saudables. Dende entón, convertínme nun comedor absolutamente vexetal, consumindo só alimentos de orixe vexetal, e deixei de comer carne e todo o demais. Entón empecei a sentirme moito mellor. Así que, durante ese tempo no hospital e despois, estábamos constantemente rezando para que Deus nos curase e nos salvase. Como xa dixen, e a medida que melloraba, esquecíame cada vez máis que a miña saúde era o resultado da súa intervención. E despois de medio ano, deixei de rezar e estudar por completo. Durante un ano, en realidade, perdoar. E de súpeto acabei no hospital. Estaba decidida. Fora a unha revisión un mes antes. E tiña un tumor aquí no lado esquerdo. E un mes despois, como era o tumor máis maligno que existe, descubriuse cando me levaron ao hospital que no outro lado do meu cerebro se formaran outros tres máis. Un deles era de 2, principalmente dun centímetro. Basicamente, toda a miña cabeza estaba practicamente comida. E lembro moi moi ben, de verdade. O persoal do hospital díxome con bastante claridade que simplemente non podían axudarme. E eu, de feito, debería ir para casa e prepararme para darlle o meu último adeus á miña querida familia. Aínda que non podía comunicarme moito, atopábame nun estado semiconsciente, por así decido, simbólicamente falando. E logo foi un sábado pola tarde. Era o auxe do verán, uns 40 graus centígrados. Estábamos situados no piso superior da nosa casa e moita xente veu rezar pola miña recuperación. Non había ningunha nube no ceo e de súpeto, durante as oracións, comezou a tronar tan forte que todos se asustaron, preguntándose que estaba a suceder, se era o fin do mundo, así de forte era. E de súpeto sentíme perfectamente ben. Levanteime e recuperei as forzas. E despois fomos ao hospital pa unha resonancia magnética, e alí determinouse que todo o novo crecemento desaparecera, como se nunca existira. Entón, o tumor principal da esquerda non se reduciu, pero a cosa que me tiña no meu leito de morte desapareceu, o que significa que Deus creou literalmente esa parte do meu cerebro. En 2010, determinouse que tiñas un tumor cerebral dun 5 a 6 centímetros de tamaño. Durante ese período, despois de coñecelo, cambiasches a unha dieta baseada en plantas. Iso é correcto. Exactamente. Canto tempo seguiches esa dieta baseada en plantas? Canto tempo estiveches nesa dieta baseada en plantas? Pois estive nela durante un ano. Pero nos últimos 2 ou 3 meses comecei a perder disciplina e empecé a comer como a xente normal, aínda sen carne, pero de xeito pouco saudable. E así, só con 2 meses de abandonar unha dieta saudable e adeus, volvín a enfermar. Porque se alguén non louva e glorifica a Deus e non amosa gratitude, significa que abandonou a Deus. E despois diso, ti, digamos, volveches de novo á forma sincera de comer que tiñas antes. Entón, cando Deus realizou outro milagre, comecei a facer as cousas do xeito correcto de novo. Pero iso tamén era como, debería expresalo de forma adecuada e precisa nun estado bastante profundo de, ya sabes, certo tipo de sentimento. Flutuacións. Eu estaba nunha curva fluctuante e bastante inestable. Non era realmente estable. Traballei con dilixencia para Deus e advertín a xente constantemente, pero non foi na súa totalidade. E despois nuns cantos anos significativos, concretamente no ano 2018 ou en 2016, o meu tumor explotou e creceu ata un tamaño de 9 por 10 centímetros. Así que un terzo do meu cerebro foi literalmente devorado. E cando algo do cerebro é comido e eliminado, non pode volver crecer, porque as células nerviosas non medran, non se multiplican, polo que si se elimina, elimínase. Entón, cando foi iso? En que ano foi? O 2019. En 2018, ti, ese foi, digamos, ese punto de inflexión para min, non sei. Dime, na túa vida privada, tiñas medo á morte? Pensaches niso? Que pensamentos che pasaban máis pola cabeza nese momento? Pois neses momentos finales, antes de, chamémolle, morte, que era o que se supuña que ia ser, foi cando estiven máis preto de Deus. Así que, durante ese tempo tan particular e difícil neses anos, tiven crises epilépticas realmente graves, porque unha terceira parte moi significativa do meu cerebro estaba completamente suprimida. O meu cerebro estaba sometido a tal presión. O tumor, como se pode ver nas imaxes que amosaremos despois, desplazou a outra metade do meu cerebro por 2 centímetros ou máis. Por suposto, existen diferentes fontes de convulsións epilépticas, mesmo no contexto espiritual dunha batalla entre dous bandos, pero si algo ten unha causa anatómica, como foi o meu caso, entón non se trata dese aspecto, senón literalmente de que o tecido cerebral sexa destruído. E pola inmensa presión sobre o resto do cerebro, que era duns 2 a 3 centímetros agonizantemente grosos. Era absolutamente terrible, como si alguén che cravara deliberadamente un cable eléctrico de 230 voltios, non só de 12, senón uns potentes 230 voltios directamente no oído, e sinceramente nin sequera podo describir axeitadamente o efecto absolutamente atormentador e insoportable. Mesmo se estivese completamente cheo de odio e quixese de verdade inflixir semellante sufrimento a outra persoa, nunca, xamais, llo desexaría a ninguén, nin sequera a unha figura como Hitler. Raramente se experimenta tal tormento. Falei con xente, pero ninguén pasou por sensacións tan horribles como un cable de 220 voltios que envía electricidade a través de ti, literalmente esgazándote. Entón, estabas no teu leito de morte, fronte ao final da túa vida. Sí. Como foi esa época? Nunca estive máis preto de Deus. Entón mesmo antes dese profundo momento no leito de morte. Quizáis 2 meses inteiros antes, cando xa me volvera incriblemente débil e fráxil, só podía dar uns 20 ou 30 pasos, sentíndome cada vez máis débil con cada día que pasa. Pero estaba tan íntimamente preto de Deus que a perspectiva da morte non me asustaba o máis mínimo. O único era, quizáis polo ben da miña querida esposa e do meu amado fillo, os que deixaría atrás. Pero eu, pola miña banda, non sentí ningún medo. Sentíme salvada. Tiña unha comunión tan profunda con Deus que nen sequera a morte me asustou, porque sabemos que cando Xesús veña pronto, na nosa xeración, resucitará a todos os seus crentes que o aceptaron e viviron segundo a súa vontade. Dalgún xeito, esa foi a parte máis fermosa da miña vida, pero ao mesmo tempo sentía que sería egoísta asegurar a salvación só para min a través dunha comunión tan profunda, mentres tanta xente na terra perecería para sempre. E por iso, mentres estaba alí deitado, ofrecín unha profunda oración a Deus, se era a súa vontade, para que fixese un milagre, porque non se trataba de curar, senón de crear un cerebro, xa que o meu fora comido. Entón, sí. Aclaremos iso. Por un simple. Entón, cando un tumor maligno chega á fase avanzada na que, por desgraza, chegou o teu neses últimos días críticos, simplemente non hai unha cura eficaz. Trágicamente, quedou tal e como está, condenado a unha morte inevitable. O meu tumor era moi maligno. Hai tumores benignos que non son cancerosos, senón que son simplemente un crecemento no cerebro, e as persoas poden vivir moito tempo con eles, incluso poden ser operados. Pero o meu era de terceiro e carto de primaria e non era homoxéneo. Que significan 3 e 4? Ben, hai 4 graus de tumores. Entón, o primeiro é un tumor benigno, que é como unha cicatriz, e pódese extirpar cirúrxicamente. Se se fai a tempo, pode sobrevivir, pero canto maior sexa a cualificación, máis imposible será curar o paciente. Tiña un tumor non homoxéneo que tiña partes con glioblastoma, que é o tumor máis agresivo que existe. Podes ver que mostrará unha imaxe cun axente de contraste de resonancia magnética. Entón, había zonas especialmente brancas. E, segundo os arquivos, ninguén sobreviviu nunca a ese tipo de tumor. As persoas viven entre 1 e 2 anos, dependendo do tamaño do tumor, pero ninguén vive máis que iso. De verdade, imos continuar a historia. Entón, en 2018, estabas deitada soa na túa cama. Que oración lle ofreciches a Deus? Como foi iso? Ben, recei durante moito canto. Non tiña reloxo comigo nese momento concreto, pero debeu ser polo menos unha hora enteira. Alí, unha vez máis, nese espazo sagrado, confesei humildamente todos os meus pecados a Deus Todopoderoso e expresei o meu sincero desexo de dedicarlle completamente toda a miña vida. Eu estaba, de feito, no mundo dos negocios. Eu era economista e, xunto cun fabricante, fundei unha gran empresa para a produción de equipos de son, e iso afastoume aínda máis de Deus. Entón, simplemente, Deus tivo que permitir que iso sucedese para que eu puidese estar con el e permanecer ao seu carón. Pero nesa oración recei a Deus por todo, pedíndolle que me perdoase por terme afastado del, por involucrarme nese asunto e todas esas cousas. E confeseille todos os moitos pecados que podía lembrar vividamente e pedinlle fervorosamente o seu perdón divino. E, se de verdade era a súa santa vontade, como xa dixera antes, realizar unha intervención verdadeiramente milagrosa, a poder enviar unha mensaxe crucial de advertencia urxente a toda a humanidade, pa que moitísima xente puidese ser salvada antes do glorioso regreso de Xesús. E despois de dicir solemente "Amén", escoitei claramente unha voz distinta, alta e poderosa: "Non permitirei en absoluto que morras para sempre". Por que para sempre? Porque Xesús ven as nosas vidas. Basta con ollar todas estas crises profundas que se están a desenvolver actualmente en todo o mundo. Esta ditadura opresiva que se está a desenvolver de xeito constante e profundo diante dos nosos propios ollos. A xente quedou cega porque está a suceder gradualmente. Pero se observamos os últimos 20 anos, a psique da xente cambiou. A súa mentalidade: xa ninguén quere falar con ninguén. É só o teléfono móvil. Todo o día simplemente len co móvil na man. Entón, todo cambiou. A inmoralidade apareceu de forma tan exclusiva en todo o mundo que é incomprensible. Hai só 20 anos, este profundo desenvolvemento era completamente inimaginable. Pero, como levo dicindo sempre, como por desgraza recibímolo cada día en pequenas doses insidiosas, simplemente xa nin sequera somos realmente capaces de comprender de todo a profunda e preocupante decadencia da humanidade que, lamentablemente, xurdiu e asentouse. Xa vexo. Así que ofreceches unha oración sentida a Deus que durou casi unha hora enteira. Que ocorre exactamente despois desa oración significativa, entón? Ben, estaba no hospital e o primeiro interesante foi que de súbito uns descoñecidos, outros pacientes, comezaron a chegarse a min e preguntarme se podían escoitar algo sobre Deus. E isto foi no país onde eu vivía naquel momento. É un país ateo, moi lonxe de Deus. Antes da universidade, o meu primeiro traballo foi como técnico de rayos. E dirixín un departamento con resonancia magnética e tomografía, así que sei moi ben como é o ambiente nos círculos médicos. E falar de Deus nese ambiente é imposible, pero curiosamente, arredor de 30 persoas viñeron verme mentres eu estaba alí, un gran número. E todos estaban sedentos da verdade. E puiden dicirles a verdade a cada un deles. O que máis me sorprendeu foi que, entre toda a xente que coñecín, desde médicos ata os responsables da hixiene, a miña experiencia máis significativa foi cunha persoa encargada da hixiene, de algún xeito. A través da miña muller, ela comezou a preguntar por min. É realmente difícil comprender a un completo descoñecido, xente preguntando e querendo poñerse en contacto contigo. Despois pasei uns días máis noutro lugar afastado e, por desgraza, non tiven a oportunidade de coñecer esa muller en concreto. Así que me dirixín cara alí, e, mesmo dende bastante lonxe, ela chamoume inmediatamente. "Goran, ei, podes dicirme algo verdadeiramente profundo sobre a verdade, sobre Deus, sobre Xesús?" Quero decir, estaban a suceder milagres tan incribles, e a xente estaba a confiar nese hospital, e eu estaba sinceramente impresionada, porque nunca experimentara nada semellante antes. Sempre estudara a Biblia e os últimos tempos antes do regreso de Xesús, pero nunca presenciara actos de Deus tan poderosos e intensos. Tamén podo decir que mesmo hoxe traballo intensamente para Deus e os milagres seguen a suceder todo o tempo. Por exemplo, hai pouco eu a través duns feitos realmente e sinceramente estraños, que simplemente non son realistas nin sequera plausibles, de algún xeito conseguín chegar a esa persoa en concreto. Despois chamoume xente porque había unha muller moi desafortunada que estaba morrendo lentamente dun cancro agresivo que consumira por completo toda a súa zona abdominal. Todo, cada órgano estaba completamente desaparecido. Era verdadeiramente terrible e desgarrador velo así. En consecuencia, a miña querida esposa e eu visitámola, rezamos fervorosamente con ela e falamos moito e longamente sobre Deus, sobre a verdade profunda e eterna. Despois diso, foi enviada á unidade de cuidados paliativos da clínica, onde se colocan as persoas que están ao final da vida. Rezamos e eu tamén teño un grupo. Incluso podo enviarche a ligazón para que poidas unirte a nós en Facebook en liña. De todos os xeitos, uns días despois das nosas oracións, a muller foi dada de alta da unidade de cuidados paliativos, sentíndose mellor que nunca. E agora únese a nós nas nosas oracións en grupo. Experimentamos cousas como esta todo o tempo. Gloria a Deus, gloria a Deus! Entón ese foi o resultado da miña comunión con Deus. Mesmo antes dos 20 e 18 anos, traballei para el en varias fases, pero desde entón dediqueille por completo miña vida. En consecuencia, moitísima xente atopou de verdade a Deus. Non por ningún poder propio, senón precisamente porque lle entreguei a miña mente a Deus, pa que puidese pronunciar esas profundas palabras a través de min, non de min mesma, senón mediante a súa guía divina. Gloria a Deus. Gustaríame que volvésemos un pouco á túa experiencia. Despois de rezarlle a Deus esa oración dunha hora, que pasou co cancro? Que dixeran os médicos? Que aspecto tiveron as exploracións despois? Ben, mentres eu estaba no hospital, abriron de nuevo, xa sabes, para ver que se podía facer. E despois pechárono. Extraeron aproximadamente 1,5 centímetros do tecido para analizalo, onde só descubriron que era de estadio 4. Iso significa o tumor máis maligno que existe, un que ni sequera existe nos arquivos. Pode que sempre haxa entre miles de millóns de persoas alguén que sobreviviu a algo. Igual que coas bombas no Xapón, hai xente que sobreviviu incluso a 400 metros. Pero en circunstancias normais non hai rexistro nos arquivos médicos de ninguén que sobrevivise a isto. Porque é máis rápido, e nin sequera con terapias naturais. Son defensor da terapia natural con extratos de ervas, non desas supostas vitaminas e minerais que se venden nas tendas bio, onde a xente só fai cartos. Pero nesas tendas tamén hai estes extractos. Por exemplo, o extracto de calcio faise dunha certa planta do océano e ten que ser dunha sustancia viva, porque logo todo está moi finamente moído. Entón, o que quero decir é que apoio esa medicina herbal clásica, que vai moito máis fondo do que temos hoxe, onde a xente non se decata de que todo vai do diñeiro. Pero para volver á pregunta orixinal, despois daquela experiencia verdadeiramente abraiante, levanteime da cama moi rápido e xestionei todo de xeito eficiente. A xente seguía chamándome insistentemente, querendo falar comigo mentras aínda estaban nas súas camas. Mesmo as enfermeras dedicadas que entraban na habitación para comprobar como estaba. Foi todo realmente bastante interesante e dende logo unha época para lembrar. E logo, non sei, os médicos non podían creer que estivese tan ben. Así que me retiveron un pouco máis do que tiñan previsto ao principio. Pero despois duns bos 10 días, déronme alta oficialmente e fun inmediatamente para casa coa miña familia querida, sentíndome moito mellor e aliviado. Naquel momento vivíamos nunha aldea de montaña e fomos facer unha camiñada de 10 quilómetros polas ladeiras. E antes diso, nin sequera podía camiñar 10 metros, pero despois do milagre de Deus, fixen unha camiñada que durou máis de 3 horas subindo e baixando polas ladeiras. Deus realmente fixo un milagre inimaginable. Iso é o que podo dicir, e todos os médicos están de acordo comigo. Víronme os mellores médicos porque non entendían o que pasara. Un médico díxome: "Sabe, señor, Deus non existe e os milagres non suceden". Déxeme dicirle algo agora. Como o seu tumor desapareceu, en realidade non desapareceu, porque non pode esvaecerse así sen máis. Máis ben, o seu corpo de algún xeito envolteuno e agochouse entre as células. Deus non existe, os milagres non existen, así que é só unha posibilidade evolutiva. Así que o corpo atoupou unha maneira de envolver ese cerebro para que a función, quero decir, e os médicos téñolles moito respeto porque están moi ben formados e estudan o dobre ca aqueles de nós que fixemos carreiras normais. Pero como médico unha persoa ten que usar a súa propia mente, porque a industria farmacéutica controla o proceso universitario e bombardea os estudantes con información falsa para poder vender os seus medicamentos. Pero cómpre salientar que os médicos son necesarios na medicina natural. Temos moita xente que chega ao extremo e di que non necesitamos ningún médico. O verdadeiro equilibrio é usar e filtrar ambos os lados. Iso é exactamente o que realmente aconteceu. Os médicos quedaron bastante abraiados, algúns recoñeceron a verdad, e un dos médicos dese grupo foi unha membro importante do noso grupo de oración durante un longo período de tempo. Así que, de feito, agora que estamos a falar de médicos, acabo de lembrar que tiña unha amiga coa que era moi achegada. Ela era médica e tiña a súa propia consulta de medicina natural. Era unha profesional médica moi oficial. Pero estaba involucrada na relixión da nova era, onde se empregaban métodos que viñan do outro lado. E logo, dun xeito milagroso, Deus conectounos a través da súa nai, que era atea e escoitara falar da miña experiencia de curación. E despois ela tamén quería que falásemos do seu caso, e así foi. Como dis, é unha enfermidade na que os nervios se deterioran e axiña non podes camiñar, te debilitas cada vez máis, finalmente nin sequera podes abrir a boca e morres. Basicamente é incurable, non hai xente que se recupere del. E mesmo naquel entón, Deus estaba a protexela, mesmo antes de que nos coñecese. Aínda que ela estaba metida no New Age, a súa enfermidade avanzou bastante a modo durante 10 ou 15 anos, o cal non é habitual. Pero Deus estaba preparándoa porque sabía que chegaría a coñecer a verdade. E logo uniuse ao noso grupo, e máis adiante, ben, non vou entrar agora en moitos detalles, pero basicamente falamos moito sobre a verdade, sobre a religión e demais. Había moitos obstáculos, Satán estaba a tentar detela. E agora é unha muller moi fel a Deus. E hai só 2 ou 3 meses eliminárono todo. Volveu á normalidade física, aínda que eses nervios foran destruídos, todo se restaurou e agora, con 68 anos, camiña como se fose un adolescente. Gloria a Deus, gloria a Deus. Dime, dende o momento en que rezabas ata a curación completa, canto tempo levou iso? Ocorreu durante a noite, xusto despois da oración, ou houbo un período de tempo durante o cal foi desaparecendo gradualmente? Podes lembrar? Ben, como dixen, levanteime xusto despois diso e recuperei as forzas e todo, pero levou quizáis un ano ou dous para que todo se calmase, para que eses depósitos de sangue que se acumularan no cerebro desaparecesen e para que todo. Pero teño que decir que non creo que estea mentindo. Deus deixoume un pouco máis dáulir. Así que, mesmo hoxe, non estou completamente forte se miramos, por exemplo, ao apóstolo Paulo. El rezoulle a Deus tres veces para que lle quitase esa enfermidade da cabeza. E Xesús díxolle, como lemos na Biblia: "Xa me pediches bastante, non me volvas pedir máis por iso". Así que moitas veces Deus deixa as persoas co sufrimento para que non se volvan orgullosas. Como xerente, pode que tivese a tendencia a desenvolver orgullo, e é por iso que Deus simplemente me deixou así. Levoume a todas partes, pero en última instancia, así mesmo é a humildade. Pero eu e todos nós aínda temos que rezarlle sempre a Deus para que non volvamos desenvolver os nosos trazos negativos. Bien, Claro, por suposto. Cóntame durante todo ese período da túa enfermidade, a túa baixa por enfermidade, as dificultades polas que pasaches. Que, digamos, che mostrou Deus ao longo de toda esa experiencia? Amor, amor. Que tipo de vida levadas antes diso? Vivín a vida media dun cidadán común, non estiven involucrado en delitos nin en nada particularmente malvado. Pero a situación é tal que, ante Deus, os criminais adoitan estar máis preto del e da salvación. Que a xente que se resfriou, aqueles que coñecen a Deus se resfriaron cando miramos. Lembremos o ladrón que estaba xunto a Xesús na cruz. El foi salvado, pero todos aqueles xudeus que o mataron, que estaban preto de Deus, non foron salvados. Así que Deus determina a nosa responsabilidade segundo o noso coñecemento, e como eu era fillo e neto de pastores, predicadores cristiáns, sabía máis ca outros, e Deus mide o pecado segundo o coñecemento. Así que aqueles que non saben nada, que nin sequera escoitaron nunca que Deus existe, serán salvados segundo o seu carácter e o coñecemento que tiñan. Pero canto máis profundo é o noso coñecemento, de algún xeito, máis protexidos estamos, porque canto máis profundo é o noso coñecimento, máis preto estamos de Deus e máis protexidos estamos, pero ao mesmo tempo tamén somos máis responsables. Eso é correcto? Entón, permítanme repetilo. O coñecemento non é unha condición para a salvación, pero axuda. Satán, cando temos coñecimento, pode levarnos máis facilmente a unha nova era, a todo tipo de cousas. Dirías entón que na túa vida, imos considerar, antes daquela enfermidade significativa, tiñas creado unha empresa próspera, un negocio exitoso e así por diante? Recomenda sinceramente que a xente se meta activamente no mundo desafiante do emprendemento pa ocupar completamente as súas mentes con esas cousas exixentes e absorbentes? Ata que punto debería chegar unha persoa para que iso non se converta nun ídolo na súa vida? Ben, o negocio en si mesmo non é un pecado, digamos. A xente ten que vivir e funcionar. Por suposto, a cuestión é: cal é o centro das nosas vidas? Onde están os nosos pensamentos? E se creamos un negocio no que traballamos 15 horas ao día, xa non somos capaces. Temos que recoñecer, quero decir, sinceramente, nin sequera podo decir con verdade que son completamente santo e xusto agora, porque, como seres humanos, estamos en constante crecemento e evolución. Porque antes do regreso de Xesús, teremos que ser santos. Algún día tamén poderíamos falar dese aspecto. Pero perdín o fío dos meus pensamentos. Sen preocupacións, non dúbides en un ente. Simplemente toca pa que deixe de vibrar. Sí. Por favor, repita a pregunta. O meu teléfono distraíame. Sí, recomendas que a xente se inicie no emprendemento. E ata que punto pode chegar iso antes de converterse, digamos, nun ídolo na túa vida? Pois ben, podemos ver claramente que no Antigo Testamento o home máis rico e próspero da terra tamén era o máis fel e devoto ao mesmo tempo. Así que é evidente que a riqueza en si mesma non é un obstáculo insalvable para acadar a salvación. Pero, por desgraza, como dixo Xesús de maneira profunda, só hai uns poucos ricos que realmente conseguen entrar no reino dos ceus. Non seremos capaces de pasar como un camelo pola porta estreita. Iso significa, na miña opinión, que os negocios só son negocios se Deus nos guía e El nos dirixe, mesmo en asuntos comerciais, e nos permanecemos aferrados a El, de xeito que cando traballamos, rezamos e lle pidamos orientación sobre o que debemos facer aquí. Enganaremos ao noso socio comercial? Seremos deshonestos? Roubaremos de algún xeito? Pero tampouco é o punto. O quid da cuestión é o que está no centro do noso pensamento. Se podemos ver iso por mor dos negocios, non poderemos rezar polo menos unha hora pola mañá ao espertar se sentimos que estamos parando, que o estrés dos negocios apoderou das nosas forzas, que xa non temos enerxía pa levantarnos e rezar unha hora, e rezar pola noite antes de deitarnos? Iso debería ser un sinal para nós de que isto non é segundo a vontade de Deus. Curácheste completamente desa experiencia. Hoxe é 2025 e digamos que pasaron uns 4 ou 5 anos desde que te liberaches diso. É certo iso? Quizáis incluso máis. Eso foi 2018. Non, son 20 e 25. Eso son 89 anos. Como te sentes agora? Creo que os espectadores acharían iso moi interesante. Tes algún problema de saúde que leves dese período? Ben, síntome máis débil. Quero decir, como diría eu, non son o apóstolo Paulo, nin son un profeta, só para que me entendades. A única vez que escoitei a voz de Deus con claridade foi cando me curou. Desde entón non escoitei máis unha voz clara. Xente, a miúdo notei que Satán adoita susurrar. E a miúdo mesmo os nosos propios pensamentos, que nos parecen como se escoitásemos a alguén dicir algo, como se alguén nos estivese falando, a miúdo poden ser simplemente os nosos propios pensamentos. Entón, nesa zona, hai que ter moito coidado. Iso é o que podo dicir. O mesmo ocorre coa miña propia experiencia. Así que Deus nos guía. E cando estamos preto del, finalmente chegamos a escoitar as súas palabras. Pero Satán pon os inimigos. Lembremos, por exemplo, ese momento crucial, cando, como se chama, o descendente directo de Abraham da liñaxe de Esaú, Xacob, cando loitou famosamente con Xesús, a Biblia afirma explícitamente que foi un anxo. Pero nun texto particular e perspicaz, un autor verdadeiramente bo e respetado describe iso vividamente. Xusto ao mesmo tempo, o propio Satán estaba a susurrar insidiosamente detrás del, dicíndolle constantemente cousas como "ti non podes gañar esta loita" e así por diante, intentando sementar dúbidas e desesperanza na súa mente, ou que gañase e se volvese cheo de odio. En poucas palabras, temos que ser realmente extremadamente cautelosos co mundo sobrenatural, porque é aí onde Satán está máis presente. Notei que en moitos movementos que comezaron a avanzar cara á verdade, Satán apareceu inmediatamente e acabaron nunha apostasía aínda peor que antes. Absolutamente, absolutamente. Segues actualmente unha dieta baseada en plantas e recomendarías a outras persoas? Hoxe en día, unha dieta baseada en plantas é esencial. Só diría unha cousa, aínda que estou totalmente en serio: eu non consumo produtos animais. As plantas de hoxe en día, sobre todo se non as cultivas no teu propio xardín, na túa propia terra, están moi esgotadas. E que, ao mesmo tempo, estamos obrigados a consumir ovos. Os ovos son realmente o único produto animal que contén non só carne, non só algo madurado, senón absolutamente todo o necesario para o sustento da vida, de xeito que un ser completo poida desenvolverse plenamente a partir diso. Entón, hai unha concentración completa ali. Se algún día chega a persecución, non me sorprendería que acabásemos criándoos daquela, pero iso debería quedar a marxe. Así que os ovos, temos que estar nunha dieta baseada en plantas nun 99%. E, por exemplo, deberíamos facer pans para comer. O inimigo, de feito, converteu o pan na sustancia máis velenosa da dieta actual. E no trigo de hoxe, a súa estrutura xenética foi manipulada, así que se volveu extremadamente perigoso. Pero todas as variedades, como emmer e demais, se fan só con fermento seco, absolutamente non con fermento fresco. E cocido de tal xeito que haxa buratos no pan e quede completamente seco. O mellor é deixalo repousar un día. Esa é unha das bases dunha dieta saudable e así por diante. Non vou entrar niso agora, aínda que lle dediquei moito tempo. Eu mesmo. Por suposto, por suposto, por suposto. Pero se poidésemos explicarlle un pouco máis á xente como te sentes hoxe, estás completamente san ou aínda tes algún efecto persistente diso? Eso é o que me interesa. Ben, eu son capaz de facelo todo. Quero decir, eu escribo libros. Tamén me dedico a traballo físico. E con frecuencia conduzo distancias moi longas, concretamente 600 quilómetros nunha soa dirección, o que é unha viaxe bastante considerable. Podo traballar normalmente, pero síntome como se non fose o mismo que antes, un pouco. Máis débil. Eu. Sinto certo grao de debilidade. Estou agradecido a Deus por iso. Porque. De feito, mantenme verdadeiramente, do mesmo xeito que o profundo exemplo do apóstolo Paulo mantenme constantemente profundamente humilde, a que nunca me volva arrogante e acabe por desviarme de Deus. Meazas. E por iso. Entón, digamos, como unha das últimas e máis importantes preguntas, que lles dirías ti, como alguén que realmente pasou por unha traxedia tan profunda e unha dor inmensa na vida, nun aspecto significativo, que lles dirías ás persoas que están a pasar por situacións difíceis na vida, que están a loitar contra enfermidades graves? Deixo a ti que lles des unha mensaxe. Ben, podo decir unha cousa. Deus, como mencionamos no contexto da pregunta sobre a conversión e a salvación, espera que fagamos a nosa parte, aquilo que somos capaces de facer. É dicir, Deus cura a persoas negras en África que non teñen nada sen que fagan nada, porque non están en condicións de facelo. Pero para nós que si podemos facer algo, espera que cambiemos a unha dieta saudable e que usemos extractos de plantas. Pero nin sequera esas poden curar enfermidades graves, é aí onde se necesita a axuda de Deus. Pero pola nosa banda debemos renunciar á carne, ao alcohol, ao café, aos cigarros, ás cousas nocivas, ao té negro e verde e, polo tanto, a todas as cousas insalubres. Na miña páxina, por certo, recomendaríache encarecidamente. Teño dúas páxinas e grupos dedicados en Facebook e en Internet. E alí podes atopar facilmente unha sección completa sobre nutrición saudable. Hai un libro detallado que compilei cuidadosamente a partir de varios autores de renome, que explica exhaustivamente todos os principios fundamentais da saúde, extractos importantes que son realmente necesarios, etc. Creo, poderías escribilo na pantalla, por favor. Podes, conseguirás iso. O máis importante é comer san, tomar en certas enfermidades, por exemplo, un extracto de incenso 20 veces máis concentrado. Entón, o extracto de incenso normal é saudable, pero non cura. Se tomas concentracións elevadas nesas enfermidades graves, pódese curar. Entón, é necesaria unha dieta saudable, pero tamén remedios especiais, que se inclúen no libro que preparei. E cando se toma todo iso, é posible recuperar a saúde mesmo nas etapas finais. E Deus fai o resto. Por suposto, por suposto. Entón tamén recomendarías que fagamos todo o que dependa de nós, na medida do posible. Todo, todo, eso depende de nós. Todo o que depende de nós é a oración a Deus, a entrega constante a Él, eso. Unha. Novo nacemento, e iso maniféstase. Só podo facerlle unha pregunta a Alvin. Se ves a alguén que te odia, que te ataca, que che fai dano en varios ámbitos, incluso nos negocios, e ti sentes odio cara a esa persoa, iso debería ser un sinal para que comeces a rezar a Deus para que che dé a plenitude de amor no teu corazón. Pa que, do mesmo xeito que Xesús amou aos seus inimigos, nós tamén debamos amar os nosos inimigos. Isto non significa que debamos inclinarnos ante os nosos inimigos, pero non debemos odiar, e mesmo se o noso peor inimigo ven a nós, debemos axudalo. Goran, moitas grazas por formar parte deste podcast increíblemente perspicaz. E se me permites, sé tan atrevido como pa facer unha última pregunta profunda. Obviamente, Deus salvoute desa grave enfermidade para que poida ser unha luz brillante neste mundo. Pa compartilo abertamente a Él e a súa palabra divina, se esta fose a túa última intervención sentida. No planeta Terra, que mensaxe profunda quererías transmitir a toda a xente? Deus quérete, Xesús quérete. Non hai amor máis grande que o que nos dá Deus, o Pai, e o seu Fillo Xesús.